Noia acollerá este vindeiro domingo 12 de febreiro unha andaina que forma parte da Copa Galega de Andainas de regularidade de 25 km. Está organizada polo Club Trabandainas en colaboración coa Federación Galega de Montañismo e o propio Concello. En ela agárdase unha participación dunhas 500 persoas. Dous serán os percorridos a desenvolver, un de 25 km para os máis experimentados neste tipo de probas e outro de nivel de dificultade máis baixo, de 15. Os dous trazados terán como punto de partida e de chegada o Instituto Campo de San Alberto, para percorrer posteriormente diferentes enclaves do municipio. Estas probas, como forman parte da Copa Galega de Andainas, de 25 km, van a participar xente de toda Galiza, das 4 provincias e incluso de Portugal. Como ven xente de tan lonxe, queremos mostrar un pouquiño as cousas boas que temos en Noia. Entre elas son os sendeiros tan fermosos que temos, sendeiros de carro, os camiños empedrados, o camiño real, o fermoso paisaxe que temos da ría Muros Noia desde o Monte San Lois. Salimos á beira do mar, imos todo polo paseo, todo pola costa, vendo o mar, que é todo moi bonito. E depois quedanos outra pequena subidiña con as corredorias moi bonitas, e chegar arriba un paisaje xa que se ve toda a ría de Muros Noia. Dende o Concello, que colabora na organización da proba, fan unha chamada á participación. Queremos agradecer, como non, sempre o traballo que fan os trabandainas a prol de dar a coñecer a nosa vila con estos circuitos que fan para as andainas, que sempre son un atractivo importante, considerable, que poñen en valor a nosa vila. E tamén queremos agradecer a colaboración, como sempre, pois tanto de Cruz Vermella como da Policía Local, do GES, que sempre brindan os seus servicios para que a proba sala da mellor maneira posible e velar pola seguridade de todos os participantes. As inscricións xa están abertas, podéndose realizar ata o vindeiro xoves día 9 a través da propia web de Trabandainas.